Saúdos, como están? O alcalde de Santiago, Ángel Currás, foi o protagonista esta mañá do Fórum Europa Tribuna Galicia que se celebrou no Hostal dos Reis Católicos. O rexedor que fixo balance dos seus primeiros meses no mandato foi presentado polo presidente da Xunta ante numerosas autoridades que non quixeron perderse este almorzo. Por certo, co alcalde confirmou neste acto que xa foi executado o embargo á empresa Layetana. Numerosas autoridades, como o delegado do Goberno Samuel Juárez ou a presidenta do Parlamento Pilar Rojo, asistiron esta mañá ao almorzo organizado por Fórum Europa Tribuna Galicia, protagonizado polo alcalde de Santiago. O presidente galego Alberto Núñez Feijóo foi o encargado de presentar a Ángel Currás, o que cualificou como unha desas persoas que dan o mellor de si mesmas polos demais. Na súa intervención, o rexedor compostelán fixo balance dos seus meses de mandato, incidindo en primeiro lugar no eido económico. O alcalde asegurou que o Concello está a actuar na dirección correcta con dúas premisas, a austeridade e o control do gasto. Non en tanto, Currás aproveitou para reclamar cambios no modelo de financiamento municipal. El problema de la financiación municipal, insuficiente en estos momentos, es uno de los males, yo diría que estructurales, vigentes, que exige con urgencia, desde luego, alcanzar un acuerdo y un modelo de financiación estable de cara al futuro. Junto a ello se plantea, y es necesaria, una reforma para evitar duplicidad de competencias, o lo que se ha venido a llamar competencias impropias y que en aplicación de un principio de subsidiariedad, pues lógicamente se presten desde aquella administración que está en mejores condiciones de prestarlas. Un día despois da primeira noite de movida do curso, o alcalde felicitouse pola boa marcha do plan antibotellón do seu executivo que permitiu sancionar a case 600 rapaces no que levamos de legislatura. En materia de turismo, o rexedor salientou o traballo de promoción internacional posto en marcha polo Concello que, dixo, está a dar os seus froitos. En canto á política aeroportuaria, Currase claro, a solución non son os peches de terminais. Aínda relacionado cas infraestructuras, Currás insistiu en que Santiago debe ter estación intermodal e xa que no aeroporto non é posible, dixo que sexa no Hórreo. Non en tanto, o alcalde insiste en que o proxecto elixido para a infraestructura non é o mellor. No ámbito urbanístico, o rexedor deu conta das medidas postas en marcha polo seu executivo, como as modificacións puntuais do Pexón e distintas ordenanzas, non sen antes criticar a mala xestión do anterior equipo de goberno que, dixo, permitiu levantar unha media de 10 vivendas por habitante. Currás tamén foi preguntado sobre o proxecto da finca do Espiño, que estivo rodeado de polémica nos últimos meses. Neste senso, o alcalde confirmou que as obras do parque serán licitadas nos vindeiros días tras serlle executado o embargo á empresa Layetana. Bueno, ya he dicho que el embargo se ha ejecutado ayer. 2.300.000 euros que están ya, entiendo que hoy están ya en las cuentas municipales, ¿no? Eso era un compromiso de la promotora por las cuotas urbanísticas en esa zona. Precisamente para el parque público va destinado 980.000 euros, que se licitará posiblemente la próxima semana. Preguntado pola fusión de concellos, Currás amosouse cauteloso, aínda que recoñece que será inevitable a medio ou longo prazo. Mentres, digo alcalde, hai que potenciar a colaboración. Sobre os posibles cambios que conlevarán no seu goberno as eleccións autonómicas, ca probable saída da voceira Paula Prado, o rexedor dá calada por resposta e aboga por esperar os comicios. A conferencia de Ángel Currás no Hostal dos Reis Católicos tamén asistiu o voceiro municipal do PSOE, máis que polo que dixo, Xosé Sánchez Bugallo recoñeceu estar sorprendido polo que non mencionou o alcalde, aquel anuncio que fixera Gerardo Conde Roa nun Fórum Europa sobre o suposto acordo con entidades privadas para investir 50 millóns de euros en Compostela. E do que si dixo Currás, o concelleiro socialista di sacar a conclusión de que o rexedor non ten ningún proxecto para a cidade. O voceiro do PSOE quixo rebatir hoxe un por un todos os argumentos que pouco antes daba o alcalde na súa intervención no Fórum Europa. Xosé Sánchez Bugallo falou de economía para lembrarlle a Ángel Currás que recibiu uns orzamentos, os de 2011, que deixaban a débeda por habitante en 674 euros e elaborou unhas contas, as de 2012, que elevan esa cifra a máis de 800. Tampouco entende o concelleiro socialista que o rexedor presumira na súa conferencia da axilización do servizo de licenzas, cando no que levamos de ano non se outorgaron máis de 50 fronte ás 4.000 concedidas entre 2008 e 2011. Na mesma liña, Sánchez Bugallo lembra que foi o seu goberno o que deixou case todos os trámites feitos pro SUMP 11 de Romero Donallo, que Currás se atribuiu na súa intervención.
O único positivo da intervención do alcalde, di o voceiro do PSOE, foi o anuncio de que Layetana xa pagou a súa débeda co Concello, aínda que todo ten un pero. Claro, o que non sei é se iso é mérito do actual goberno ou é a pesar do actual goberno, porque lles lembro a todos vostedes que en esta mesma sala hai uns meses se lle presentou primeiro un protocolo e máis adiante se someteu a exposición ao público un convenio no que se eximía a empresa do pago deses 2,3 millóns de euros. A marxe disto, Sánchez Bugallo reiterou hoxe a súa preocupación pola marcha do sector turístico. O voceiro do PSOE entende que Santiago está deixando de ser unha cidade de turistas para ser unha cidade de visitantes, que non durmen nos nosos hotéis e xa que logo deixa menos cartos. O concelleiro acusa ao goberno local de querer distorsionar a realidade con datos parciais. Se están facendo continuamente, publicando datos parciales co obxectivo de distorsionar a realidade. Se dice, no, el turismo japonés ha subido no sé cuánto. El turismo estadounidense ha subido no sé cuánto. A pregunta é, que representa o turismo xaponés ou o turismo estadounidense no total de turismo de Santiago e no total de pernotacións de Santiago? Pois unha fracción moi pequeniña. Nesa liña, Sánchez Bugallo foi crítico ca viaxe a Xapón que nestes días realiza a concelleira de Turismo Reyes Leis. Pro voceiro do PSOE, en tempos de recursos escasos, é mellor sementar onde se pode recoller máis froito, isto é, nos mercados europeos. Neste sentido, o concelleiro pide que se adopte medidas ante a próxima desaparición do voo Santiago-Milán, o único que nos queda con Italia. Do sector turístico tamén falou hoxe o voceiro do BNG, fixo para insistir en que é preciso un xiro de 180 graus na política de promoción de Santiago. O BNG ten claro, os malos resultados turísticos son froito de dous problemas, a mermada conectividade do aeroporto de Lavacolla e a errada política de promoción turística. Nesta liña, Rubén Cela volveu criticar hoxe a supresión do voo Santiago-Milán e tamén as viaxes promocionais a Xapón e Houston mentres se descoidan as campañas nos mercados europeos. Sin quitarlle importancia o traballo que se poida facer en Xapón, que se poida facer en Houston, que se poda facer noutros destinos, que de seguro que de interese para a cidade, eu creo que nun contexto de recursos escasos onde hai que priorizar o tipo de actuacións, desde logo non son as actuacións que para o Bloque Nacionalista Galego serían prioritarias neste momento, non? Ademais, Rubén Cela lamentou que o goberno local abandone actuacións máis locais que tamén viñan dando bons resultados, como Santiago Etapas, que este ano vai organizar Hostelería Compostela. Doutra banda, o voceiro do BNG referiuse á cesión á Xunta da parcela necesaria para a construción da nova Escola Oficial de Idiomas. O edil non as ten todas consigo. Casualmente, a 4 semanas dunhas eleccións autonómicas, o que fai agoirar que novamente será promesa electoral, en campaña electoral, esta Escola de Idiomas, como xa o foi hai 4 anos, pero desde logo para o Bloque Nacionalista Galego o feito de que haxa un compromiso formal por parte da Xunta de Galiza do Partido Popular de realización desa Escola de Idiomas, pois non é ningunha garantía. Rubén Cela insiste en que se a Xunta non construíu xa o centro non foi porque o anterior goberno local non puxera a súa disposición os terreos necesarios, senón porque non era unha prioridade para a Consellería de Educación. E todo isto mentre se segue falando da operación Pokémon que se saldou ata agora con 13 detidos, entre eles o alcalde de Ourense, o socialista Francisco Rodríguez, o de Boqueixón, o popular Adolfo Gacio e o funcionario compostelán Román Otero. O dispositivo segue aberto e non se descartan novas actuacións por supostas irregularidades en contratos públicos. Os arrestados empezaron a prestar declaración esta mesma tarde. Entre os 13 detidos tamén se atopan algúns empregados de empresas do grupo Vendex que se perfila como nexo de unión entre os supostos implicados na trama de corrupción. As súas instalacións, entre elas esta nave do polígono do Tambre, foron rexistradas nas últimas horas e delas os axentes da Axencia Tributaria levaron diversa documentación. Pola operación Pokémon foi preguntado hoxe o alcalde de Santiago, que insiste en que non ten información sobre este caso. Ángel Currás lembrou que existe unha lei de transparencia nas administracións que se aplica sen excepcións. En lo que se refiere a la falta de transparencia en contrataciones, pues yo creo que hay una ley de contratos de las administraciones públicas que se aplica
y que las administraciones públicas, lógicamente, tienen mecanismos para velar precisamente por esa aplicación, desde una intervención, una asesoría jurídica que está presente, lógicamente, en las contrataciones, y, desde luego, los propios representantes de todos los grupos municipales que también forman parte de las mesas de contratación. En ese sentido, yo no tengo ninguna duda que todas las contrataciones que se hacen son con la máxima transparencia. Tamén falaron da operación Pokémon os voceiros da oposición. O socialista Xosé Sánchez Bugallo apelou á presunción de inocencia e recoñeceu que hai dous aspectos do dispositivo que lle producen, dixo, desacougo. Un é a súa coincidencia co período electoral e o outro, o tratamento que se lle está a dar o funcionario compostelán retido nunha celda e incomunicado. Un é esta coincidencia cos períodos electorales, que unhas cousas se producen e outras non. Hai ben pouco tivemos aquí mesmo en Santiago un caso relevante no que logo nos enteramos que a Administración de Facenda paralizara unha investigación para que non coincidira co período electoral e esperou a que pasara o período electoral e logo continuou con ela. A min, todo isto, por exemplo, que un funcionario municipal sea recluído en unha celda, que a súa familia non poida falar con el, que o seu abogado non poida falar con el, que non saiba, aparentemente, que cargos se lle formulan e que o manteñan illado en unha celda, hombre, é un tema que me produce un desacougo importante. E o voceiro do BNG tamén recoñeceu que a operación pode ter repercusións importantes producíndose a 4 semanas da cita cas urnas. Rubén Cela tamén apelou á presunción de inocencia ao tempo que reclamou que a xustiza actúe con contundencia e celeridade. Creo que hai que ser extremadamente prudentes. Dito iso, eu tamén son dos que digo que a xustiza ten que actuar ca máxima das contundencias e, nese sentido, no caso de que desta causa ou de calquera outra se chega á conclusión de que houve algún tipo de conduta delictiva por parte de algún representante público, por parte de algún representante privado, desde logo creo que hai que actuar con contundencia. Cambiamos de rexistro porque hoxe coñecíamos os últimos pasos que deu o Goberno local no marco do programa Urbana Santiago Norte. A concelleira de Infraestruturas explicou que esta mesma mañá mantivo unha reunión cos arquitectos adxudicatarios da redacción dos proxectos que lle afectan o barrio da Almáciga. O obxectivo, dixo María Castelao, é que as obras se poidan adxudicar no primeiro semestre de 2013. A concelleira de Infraestruturas está a mansa obra para poñer en marcha canto antes as actuacións do Urbana Santiago Norte que lle afectan o barrio da Almáciga. María Castelao reuniuse a semana pasada cos veciños da zona e esta mesma mañá mantivo unha xuntanza cos arquitectos que se encargarán dos proxectos. A edil explicou que haberá algúns cambios con respecto previsto polo anterior goberno local. Tomamos a decisión de prescindir en principio da construción dese ascensor que tiña previsto comunicar o barrio de Almáciga ca zona da Xunta de Galicia e trasladar esa inversión que estaba prevista para o ascensor e a mellora da mobilidade no barrio a actuacións no barrio que os propios veciños pois nos solicitaron. Un dos proxectos que vai máis adiantado é o do Corredor Verde que unirá o Parque de Bonaval co da Almáciga. Nesta actuación tamén hai novidades con respecto ao que tiña previsto o anterior goberno. Así ampliouse o ámbito de actuación, malia que o orzamento se viu recortado ata 255.000 euros. Pasamos de que se tratase única e exclusivamente nese proxecto o ámbito relativo á parte traseira do Colexio Santiago Apóstol a que se inclúa tamén a parte frontal, a da fachada do colexio, para mellorar toda a zona, incluindo unha actuación de mellora das vistas nesa zona, porque é un dos principales valores desa área. O abeiro do Urbana Santiago Norte tamén se vai reurbanizar a rúa de Caramoniña, onde se creará unha zona verde nunha parcela municipal na actualidade en desuso. Nese proxecto investiránse máis de 360.000 euros. Outros 240.000 serán para obras na rúa do Escultor Asorei, onde o principal obxectivo será paliar as pendentes para mellorar a accesibilidade. Por último, haberá dúas actuacións nos Vasquiños. No tramo comprendido entre a rúa Pastoriza e a rúa de Teo, investiránse máis de 340.000 euros en obras de mellora que permitirán que o autobús chegue á zona.
Para o tramo comprendido entre Vasquiños e Santa Clara hai un orzamento de 350.000 euros que se destinará, entre outras actuacións, a renovar a rede de abastecemento e saneamento. Esta mañá presentábase o proxecto de intervención comunitaria sobre absentismo escolar no barrio das Fontiñas. Trátase dun traballo levado a cabo nos últimos anos nos centros escolares desta zona que permitiu rebaixar a incidencia do absentismo do 2,7% de 2003 ao 0,87% de 2010. Fontiñas é un barrio que pola súa diversidade pode parecer complexo á hora de abordar os problemas sociais, sobre todo no caso dos menores e do absentismo escolar. Pero a comunidade educativa e social da zona logrouno cun traballo conxunto dende o ano 2003. Ese labor vese reflectido na publicación presentada hoxe no IES Antón Fraguas. Baixo o título Proxecto de Intervención Comunitaria en materia de absentismo escolar do barrio de Fontiñas, este traballo amósase como unha ferramenta para outras comunidades e que as cifras de Fontiñas respaldan o método. Se no 2003 a incidencia de absentismo era do 2,7%, no 2010 a porcentaxe baixou ata o 0,87%. E iso que foi preciso enfrontarse a un baleiro legal neste eido. Sí que ocurre es que durante todos estos años nos hemos sentido en una situación de falta de base legal a nivel autonómico. Me explico, teníamos un protocolo de absentismo que funcionaba en la provincia de La Coruña, que estipulaba dónde había que remitir el caso, pero no estaba estipulado con qué número de faltas de asistencia ni absolutamente nada. Durante años nos entrevistamos con autoridades, responsables políticos, también con el valedor, precisamente para que se legislase a nivel autonómico. O traballo en rede faise a través de reunións semanais de toda a comunidade nas que se poñen sobre a mesa os problemas dos menores do barrio. Son tres os axentes principais, o colexio, o instituto e os servizos sociais do concello. Non entanto, son moitas as entidades que colaboran con eles cóbado con cóbado, como a Cruz Vermella ou o Secretariado Xitano. E achegamos xa algunhas propostas para o seu tempo de lecer na nosa axenda cultural. Imos lle botar un ollo agora as previsións do tempo para os vindeiros días. É unha información que nos chega dende Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Unha borrasca chegarase mañá a Galicia, pero os seus efectos non se notarán ata a noite. Así os ceos estarán pouco anubrados polo día e máis cubertos pola noite, cando comezarán as chuvias. As temperaturas subirán e os ventos soprarán do sur. No domingo os ceos estarán pouco anubrados con precipitacións intermitentes pola mañá e máis xeralizadas pola tarde. As temperaturas mínimas subirán, pero as máximas baixarán sobre todo pola tarde. Os ventos serán fortes do sudoeste. Para o luns agárdanse ceos con intervalos anubrados e algunhas chuvias máis frecuentes en Pontevedra e no sur da Coruña. Os ventos serán moderados do sudoeste e as temperaturas baixarán. Mañá en Santiago teremos ceos con nubes altas durante o día e máis cubertos pola noite. Contra a madrugada comezarán as chuvias, o vento será do sur, frouxo pola mañá e moderado pola tarde, e as temperaturas irán en lixeiro ascenso. Os ceos estarán cubertos con chuvias no domingo e o vento será moderado do sur pola mañá e do oeste pola tarde.
As temperaturas mínimas subirán, pero as máximas irán en moderado descenso. No luns os ceos presentarán intervalos anubrados con chuvias intermitentes. O vento será frouxo do sudoeste durante toda a xornada e as temperaturas manteránse sen cambios. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois ata aquí chegaron as novas. Poden seguir vostedes informados a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego e de Galicia. Hoxe tamén do xornal El Correo Gallego. Nos regresamos o luns con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Desfruten da fin de semana.